Definitivamente non é o mesmo. O que? Que non é o mesmo? Pois o e-book, o libro electrónico, que terá moitas vantaxes, pero non é o mesmo que o libro en papel. Ah, xa. A ver, o libro electrónico é certo que ten moitos pros. Ademais, foi unha galega que me inventou. Sí, e ademais era paisana miña, ferrolana, Ángela Ruiz Robles. Ah, sí, é certo. Pois posiblemente unha das causas sexa o olor dos libros en papel, claro. Claro, que queiras que non, a pantalla, os píxeles non cheiran a nada. Pero exactamente, a que cheiran os libros? No noso país, o mes de maio é o mes das letras. E un dos grandes protagonistas son os libros. Cando abrimos un libro, libérase das súas páxinas un olor característico. E a explicación dese olor está na ciencia, concretamente na química. Na actualidade, os libros fanse con papel, o que condiciona o seu cheiro característico. Pero, antigamente, noutras épocas, os libros fabricábanse con outro tipo de materiais, como pel de animal, pergameo ou papiro, e tamén cheiraban diferente. A que cheirarían, por exemplo, os rolos da Biblioteca de Alexandría? Sería unha pasada, sabelos. Pero hoxe os libros cheirán a unha mistura de moitos compostos químicos volátiles liberados polo papel, a tinta e os adhesivos que se utilizan para a súa fabricación. No caso dos libros novos, podemos atopar compostos como o etilvinilacetato, un polímero termoplástico presente nos adhesivos que se empregan no proceso de encadernación, ou o peróxido de hidróxeno, que se utiliza para branquear pasta de papel. Estes dous compostos son algúns dos responsables do olor a novo dos libros. Agora ben, coido que no caso dos libros vellos é bastante diferente, non? Pois sí. Nos libros vellos, as páxinas vanse degradando e liberan diferentes moléculas aromáticas, como por exemplo o tolueno ou o etilbenceno, que proporciona un aroma doce, ou a vanilina que cheira a vainilla. Tamén o 2-etilhexanol, que ten un olor como lixeiramente floral. Ademais, canto máis antigo se xa un libro, maior é a concentración en furfural, un composto que ten un olor semellante ao das améndoas ou das castañas. E nese proceso de degradación tamén participa unha molécula chamada lignina, que se vai descompoñendo en ácidos que degradan a celulosa, o que fai que as páxinas se volvan amarelas. Ademais, o olor dos libros é un indicador do seu estado de deterioro. Isto se ve moi ben en bibliotecas como a do Congreso dos Estados Unidos, onde utilizan óxido de magnesio no seu tratamento de conservación, porque é capaz de diminuir a acidez que degrada o papel. Así que, xa sabedes, na vindeira ocasión na que visitedes unha biblioteca ou unha libraría, lembrade que nos libros non só podemos atopar unha historia, tamén un perfume único e que coñecemos a súa fórmula grazas á ciencia. Se che gustou este vídeo, podes atopar os seguintes na web de Praza.gal e nas súas redes sociais. Agur! Agur!